Rapaces e rapazas a nivel galego, pois este ano casi rondamos os 50.000 a estas alturas. O Correlingua desta edición, da 10ª edición, confórmase de 14 etapas e comezaba hoxe en Santiago de Compostela, mañán vai a ser en Ourense, o mércoles na Mariña, na Ribeira Sacra, e o xoves temos o Correlingua aquí na Estrada. A Xunta de Goberno aproba solicitar unha subvención da Xunta para a remodelación íntegra do mercado de abastos. Tamén pretenden a remodelación de 4 parques infantís e da Praza da Constitución. A plataforma Queremos Galego, con colaboración do Concello da Estrada e tamén dos Concellerías de Cultura dos Concellos de Cuntis e Rodeiro, organiza unha viaxe ao Caurel en homenaxe ao poeta Uxío Novoneira. O BNG presenta un novo modelo económico que ten como eixo central o sector público. Será nunha charla o vindeiro venres. Urxencias Sanitarias de Galicia asistía a un total de 73 personas debido a 53 accidentes de tráfico registrados na fin de semana na rede viaria galega, das que 3 morrían no lugar do sinistro. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. Básicamente en ti. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro.